Numeroso público asistiu á apertura dunha nova residencia de saúde mental situada na Praza do Souto, no concello de Cervo. Xestionada pola Asociación de Saúde Mental da Mariña, ten unha capacidade para atender a 20 persoas. A deputada de Economía participou no acto, xunto aos presidentes de Saúde Mental da Mariña e Saúde Mental FEAFES Galicia e a alcaldesa de Cervo, entre outras autoridades. Carmela López asegurou que esta residencia é un avance na atención próxima e digna ás persoas, xa que os residentes van a topar, dixo, apoio especializado, empatía, respecto e un lugar onde ser eles mesmos. Neste senso, Carmela López suliñou o compromiso da Deputación con este tipo de proxectos e puxo en valor o traballo do colectivo Saúde Mental da Mariña, que conta cunha achega anual da institución provincial de 15.000 euros para sufragar os gastos de funcionamento. A deputada que participou na visita ás instalacións lembrou que as políticas sociais son unha parte esencial do traballo da institución provincial, que dedica máis dun terzo do seu presuposto a mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas da nosa provincia. Esta nova residencia, situada no centro de Cervo e a carón do río, atenderá a doentes de toda Galicia con trastorno mental persistente que teñan entre 18 e 60 anos. Conta con habitacións para 20 residentes, sala de reunións e de descanso, cociña industrial e comedor, entre outras dotacións. A inauguración estivo amenizada por acordeonistas da Mariña.